Unha balada irlandesa para abrir a neveira, onde xazo Snowman. Morren as rosas, oh, Dani, morren as rosas, oh, Dani, Unha balada irlandesa para seguir o corvo que leva a touriñán. Morren as rosas, oh, Dani, morren as rosas, oh, Dani, Unha balada irlandesa para que os fillos non perdan a memoria do pan. Morren as rosas, oh, Dani, morren as rosas, oh, Dani, Unha balada irlandesa para que a morte de hoxe sexa vida mañá. Morren as rosas, oh, Dani, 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 yeah. Agachada á espreita na arqueoloxía das curvas, o vento de abril agardaba por nós. A saída da escola, unha furia de fraga saltaba o camiño e despoxábanos a refachos de todo aprendido. Hagas o xeito de voar a rentes do chan, espantallos crucificados con saudade de ave. Atrás ficaban os nomes dos reis, as datas das batallas, os pecados capitais, as serraduras da cousa que entupían a escrita, a cotra da historia nas lagañas dos ollos. Toda a terra un cantil cortado a pico termaba de nós, anxos caídos, un vento emboscado, o tolo de abril. Toda a terra un cantil cortado a pico termaba de nós, anxos caídos, un vento emboscado, o tolo de abril. Unha furia de fraga saltaba o camiño e despoxábanos a refachos de todo aprendido. Hagas o xeito de voar a rentes do chan, espantallos crucificados
con saudade de ave. Toda a terra un cantil cortado a pico termaba de nós, anxos caídos, un vento emboscado, outono de abril. Toda a terra un cantil cortado a pico termaba de nós, anxos caídos, un vento emboscado, outono de abril. Bo día, Manolo. Bo día. É un prazer para min ter a oportunidade desta conversa alrededor da túa obra completa, que, como comentábamos hai un momento, é xa difícil de abranguer. Cando tomaba as primeiras notas, os primeiros apuntamentos para ver por onde podíamos comezar, bueno, para min foi inevitable reparar en que ti, cando comezas a escribir literatura, comezas pola poesía, se non erro, comezas publicando poesía. Como chegas a ese primeiro elo, Manolo? Sí, ademais, o que eu consideraba primeiros poemas, apareceron nunha revista que facíamos no Instituto Mixto de Monelos. Recalco, subliño de mixto, porque teño entendido, o primeiro instituto mixto na Galiza, non? O que foi un acontecimento para as nosas vidas, claro, especialmente. Entón, ali, unha das iniciativas había un almeiro cultural tamén, unha inquedanza grande nese espazo, nese instituto de barrio. Facíamos unha revista, facíamos tamén murais. Lembro que os primeiros textos que escribín escribínos en galego e saírome, eu chamáballe poemas, non? Unha lembranza que teño é estar nun exame de matemáticas e ao final acabar un poquinho antes do tempo dado, entón no papel que tiñamos para facer as operacións, os cálculos, pois eu, como rematei o exame, púseme a escribir entre os números. Lembro que o profesor de matemáticas era un home moi serio, moi competente tamén, colleu aquel papel extrañado e foi no lendo así polo medio do corredor, mentre a xente remataba o exame, e volveu e deixoumo enriba da mesa e dixo: non está mal, pero es moi triste. Entón, aí decateime de que non tiña que ser do club dos tristes. Pero é curioso porque ali eses trazos que fixen ali, de algún xeito eran o que foi a Negra Terra, non? Porque había versos que eu utilicei para esos murais que facíamos, e tal, e está o de falar ca terra, eu de falarei coa terra, coa Negra Terra. Eses versos que aparecen no texto de Moicanía, non? No texto de Moicanía, sí. Entón, ben, un pouco este escribir en espiral ou en círculos concéntricos, non? Pero sí, no núcleo está a poesía. E eu penso que a medida tamén que digamos que se desprega esa espiral ou se expanden esos círculos concéntricos, non só se mantén ese núcleo, ese punto cero, dende o que trazar as coordenadas onde me movín, onde me movo, digamos que ese punto cero cada vez o teño como máis esta idea situacionista de que o principio é o infinito, o infindo. Entón, teño esa sensación de que, por sorte, que ese punto cero que non che limita, non ficas dando voltas alrededor del, sino que, digamos, é como a idea que teño da tradición literaria na que me criei, na tradición literaria galega, fundamentalmente. É unha tradición que te libera, porque cando utilizamos esa palabra
ás veces tamén o sentido convencional que ten de tradición, xa non digamos, cando se fala de tradicionalismo, ten un sentido de lastre, de algo do que de peso, que hai que desapegarse, mesmo, como diría Valle Inclán, destruir, non? Desfacerse desa tradición, non? Entón, nesa tradición que ten as, non? Que te permite voar, que te invita a voar e a desplazarse, pois, digamos que está nese punto cero de arrinque, e o núcleo claramente a poesía. Repasando a túa obra, é evidente o lugar, ese punto cero do que falas, porque si ben é certo que a túa obra organizada por xéneros, además tocaches moitos xéneros, a poesía sempre está presente, e non só no estilo, que por suposto, sino de forma explícita. Da igual que esteamos nos ensaios, penso nos últimos ensaios en Contra todo isto, sempre hai un lugar para que apareza o poema na páxina. Nas novelas exactamente igual, nos relatos exactamente igual. Estás traendo continuamente o manancial do poético, que parece que embebe calquera cousa que escrites, incluso a crónica xornalística, que poderíamos dicir que quizáis está un pouco máis afastada, e, sin embargo, tirando deste fío, atopeime con unha frase túa que di: un bon titular é un verso. E isto para min xa foi absolutamente definitivo, é dicir, se incluso na crónica xornalística se pode falar así, é evidente que a poesía envolve absolutamente todo o que escribes, non? Sí, porque é a ollada, non? Ás veces hai o equívoco de asociar a poesía con formas poéticas, co que chamamos a historia da lírica, mas hai unha idea que lín do traballo, do xeito de traballar nos obradoiros de pintura flamencos, non? Dicían que se detectaba, digamos, no obradoiro o aprendiz, detectábase que podía en potencia haber aí un artista, porque dicían tiña a ollada fértil e a man sincera. Para min iso é a poesía, é o xeito de ver o mundo, de ver e ir en profundidade tamén de sonda, e despois entender que o traballo, a relación coas palabras, é unha relación que ten moito que ver coa ecoloxía, con manter vivas as palabras, con manter esa luz, esa condición de vagalumes, a aura das palabras que está tamén nese traballo que me remitía antes da pintura que detectamos, o que ten de revelación, certos cadros que miramos, esa luz extraña, pero que de non existir esa luz, pois xa non falaríamos do mesmo xeito desa obra. Entón, xa digo, para min a poesía vai máis alá do que se entende por un xénero, está no núcleo, no centro da ollada e da boca da literatura. Aí, claro, isto que dis faime pensar nalgúnas das primeiras entrevistas que eu revisitei estes días, de hai 15, 20 anos, nas que isto xa aparece. Claro, agora non nos sorprende que ti fales desa ecoloxía das palabras, pero naquela altura era algo absolutamente inédito. Entón, tomei algunhas notas, o compromiso coas palabras, estabas referindo exactamente a isto, e dicías, as palabras son parte da natureza, están en nós, somos as nosas palabras, pero dende un punto de vista
do natural, non? Exactamente iso, non? E eu creo que era a primeira vez, era unha entrevista televisiva, que eu escoitaba algo así tantos anos atrás, non? É dicir, é unha idea da que vas da man ao longo do tempo, non? Que está en ti cando arrincas a escribir con esa boca da terra que ti citabas agora e a que volveremos precisamente para falar de Moicanía, pero que, digamos, que é casi un emblema na túa arte poética, no teu traballo literario, non? Sí, esa condición das palabras, para min, que son un componente do propio ser, non? Forman parte da natureza, quizáis ten que ver tamén con esas experiencias. Imos ao punto cero, lembro a primeira escola onde cando comezábamos o primeiro que se facía, ademais de cantar algunha vez ou ter que cantar algunha vez cancións infames, non, da época dictatorial, pero unha cousa que ficou tamén aí como como unha especie de embrión, de célula mai da memoria, ten que ver coas palabras. Ten que ver coas palabras porque tiñamos que facer exercicios para non falar o galego, ou para falar ben, non? Esa era a expresión, porque falábamos mal. Entón, pasar o limiar desa escola significaba tamén adentrarse nunha relación coa linguaxe e coas palabras que, claro, no fondo era un conflito tremendo do que eu, evidentemente, non eras consciente, non había unha elaboración teórica diso, iso é posterior, pero a vivencia, por exemplo, de nenos que entrábamos e teníamos que decir frases como los pájaros de Guadalajara tienen a garganta llena de trigo, agora saime ben, pero imagínate, mesmo escribín, hai un poema que se chama Fonema, que fala desta experiencia, non? Que di do máis aló da gorxa dun profundo e misterioso fol saían os sons que debíamos matar, non? O mestre dicíanos: los pájaros de Guadalajara tienen a garganta llena de trigo. Mais Lolo Dorrito, meu amigo, dicía que los pájaros de Guadalajara, pum, e o mestre daballe un pau, non? Ben, así, pero esa experiencia tamén significa establecer unha relación moi estreita coas palabras, con esas palabras que supostamente eran falar ben e coas palabras, dende logo, que eran falar mal, que eran palabras que vías que se iban arrencunchando no espazo escolar, naquel lugar humilde onde estaban os mapas do imperio, por outra parte, nas paredes, pero paredes con manchas de humidade, paredes descascadas, non? E nese espazo onde nos falaban dun imperio onde nunca se puña o sol, e nós o que víamos era chover pola fiestra, non? Entón, esas palabras forman parte, son compañeiras no doble sentido, tanto as palabras victoriosas, digamos, naquel intre, nesa relación, como as palabras que había que afastar, non? E das que había que fuxir. Pero claro, as palabras que había que fuxir ocupaban ese lugar intransferible no fondo maravilloso que é do marxinal, do excéntrico, do que queda fora, do prohibido, era así. Claro, como non vas ter unha relación vital, esas palabras forman parte, a igual que o sangue, que as unllas, que o aparato respiratorio, son, digamos, parte do meu ser, e ademais con esa pugna que despois, por sorte, convértese en algo creativo. O que era
naquel intre escolar era unha pulsión destructiva, a fondo, non? O que había de temor semántico transmitido polo mestre, non? Entón, aí ven a idea tamén de que cando falan dunha literatura comprometida, non? Entón penso en Albert Camus cando decía, non é as ideas as que me levan a palabras comprometidas, é o traballar coas palabras o que te compromete, non? Ben, iso é das cousas dos, digamos, os mandamentos, non? De alguma maneira que un concorda e que vas confirmando nese andar que a literatura ten moito que ver tamén con cando Torga dicía todo o compromiso, o primeiro compromiso do escritor, da escritora é escribir, dicía, máis tudo o que escreves comprométete, non? Tes que sabelo. Entón, claro, como non vas a comprometer ese traballo con palabras que están feridas, palabras que están que sofren a erosión do tempo e da represión, son palabras que, polo tanto, tamén non é ninguna... A min gustame moito o humor, claro, son palabras que reviven co humor, que volven a rir, pero que neste caso o humor tamén ten o en vez da dor. É curioso porque xustamente falabas ti desa frase Los pájaros de Guadalajara, que efectivamente está nese poema de Costa da Morte de Blues, pero que está tamén no relato A lingua das bolboretas, non? Con ese outro mestre. Para mí foi interesante ver que esa anécdota, non? Que é unha anécdota importante porque creo que sementan moitas cuestións a nivel emocional e de memoria, te traballas moitísimo coa memoria, non? Que se despregue por unha banda no relato e tamén no poema, non? Que ese mestre, de alguna maneira, bueno, aparece aí como un modelo de todo o que hai que nomear para non esquecer, non? Se che parece ben, fago un apunte pequeniño sobre Moicanía, porque para min aí é precisamente onde aparecen xa algúns dos motivos que vamos a topar ao longo da túa obra, ata chegar xustamente ao final, non? Hai un momento, falábamos dese poema da Negra Terra, non? Que para min se desprega na boca da terra, que se desprega no teu discurso de entrada á Real Academia, non? Que se sitúa, eu creo que como semente de moitísimas das cousas que aparecerán despois, non? Creo que ese poema é casi como un poema constitutivo, semente, non? De moita profundidade e, ademais, aparece a ollada dese xabaril que vamos a topar na túa última novela, Tras do ceo. Si, un xabaril que loita entre a vida e a morte. Hai unha identificación total nese poema. É como se o poema fora viaxando no tempo tamén, mudando en metamorfose, buscando máis sentido, non? Ainda... Eu penso que responde a esa idea de que estamos a falar dunha obra que ten o xeito dos circos concéntricos. Por lo tanto, tamén mesmo podería falar de que son un autor desxenerado. Quero dicir que os xéneros están tamén para ser transgredidos, non? Esas lindes, moverse con esa
liberdade sen muros, sen valados, campo a través. E ese Sabarín é verdade que continuou estando en Moicanía, el continuou movéndose, continuou a loitar entre a vida e a morte, resorde a súa presenza, a súa condición tras o ceo. Penso que ten ese carácter simbólico, o Sabarín. Realmente podemos decir que podería ser o seu propio andar, a súa propia loita, esa confrontación entre a pulsión da morte, de Tánatos, a pulsión do desexo, de erótica, non? Mesmo como a terra tamén protege os seus, non? Vese, o Sabarín está aquí loitando, o seu sangue transformase en primaveras cando cospe, non? E tamén ese resurdir seu na última obra, na última novela, décadas despois, aparece aí e segue nesa condición, non? O solitario, segue nesa condición de loita e un protegido do bosque e da néboa. Curiosamente, falabas agora dese atravesar fronteiras entre xéneros. Creo que isto é algo moi característico no teu traballo. E quizáis, se te parece ben, eu partiría dun millón de vacas, do libro de relatos Un millón de vacas do 89, porque para min ese é un clarísimo exemplo do autor cunha proposta na que non se sabe onde comeza o relato e se inicia o poema e viceversa, non? Donde xa intuímos que iso vai ser así e despois constatamos que vai ser así ao longo de toda a obra. Poesía, narrativa, despois, por suposto, nos ensaios igual. Ademais, nun millón de vacas aparece Don Bodán, aparecen dous relatos. Don Bodán, que volverá a aparecer na última novela tamén, volvemos a atravesar outro círculo concéntrico, non? Si, eu non teño a sensación cando, digamos, penso na obra ou cando non me gusta moito volver atrás porque son dos que se pon no peirao e dille adeus aos libros, non? Pero ben, cando estás ao mellor no círculo do presente, non? Traballando, pensas neses outros de que chegaches aí por eses outros círculos en expansión, esos círculos concéntricos, non? Entón ves a obra como un só libro, como un libro no que unha obra foiche levando a outra. Ademais, foiche levando a outra, eu penso que, digamos, nese medio ambiente, nese pole, nese ambiente de polinización, no que iso que chamamos tradición ou tradicións, pois teñen unha condición de almeiro, unha condición de viveiro, fértil. Entón, digamos que esas primeiras historias, eses primeiros núcleos, esas primeiras estrelampos, que para min teñen en común sempre a condición poética tamén. No orixe mesmo dos relatos sempre hai esa faísca, ese misto que se prende e que vai alumeando, pero normalmente, ademais, ten a súa orixe en pequenos detalles. Daí ven tamén o xeito de escribir, a importancia, para min a poesía ten unha equivalencia tamén moi grande coa
coa procura da precisión, non? Entendendo por precisión iso que moitas veces non está ben visto, que está no escuro, e que ven, non? Equivale a esa luz que falábamos antes esa aureola que rodea as palabras, non? Ten que darse esa condición, non? Digamos, de adentrarse no enigma sen medo, non? No extraño. Entón, eu penso que non ten moito sentido, pode ter sentido analítico, falar de narrativa, falar de ensaio, pero mesmo cando escribo un ensaio ou cando fago xornalismo, que serían como o máis contraposto, en principio, non? A idea que temos do poético, pois non, para min a célula mai está ese manancial sempre permanente na poesía e na ollada que permite ver iso que non está ben visto porque está oculto, porque non o taparon, porque se agochou, non? Entón, iso é tamén o que, volvendo ao noso Sabaril, que está en Moicania, que está nos primeiros poemarios e despois está nas últimas obras, como penso que hai que querer velo tamén, non? Hai que querer velo, pero tamén estar en disposición para comprender e ver o outro, escoitar aquilo que moitas veces non se quere oír, non? E ver o que preferimos ás veces non ver e miramos ao outro lado, ou que está no lado escuro, nas zonas de sombra. É un proceso realmente o da escrita, como ese andar entre a vida e a morte do Sabaril, é un proceso contra a extinción, ou desextinción, un proceso de descuberta, e un proceso tamén, eu falaría de un proceso de descolonización, de descolonizar a imaginación, non? En eso consiste, digamos, o que sería a corase da escritura. Somos seres moi frágiles, e eu penso que é unha condición para a literatura ser consciente desa fragilidade, mesmo no mundo, o papel que se outorga ás persoas, digamos, que teñen ese mester creativo. Hoxe en día algo tamén moi, digamos, moi cuestionado, moi supón un conflito interno, non? Xa non hai esa condición moitas veces que nas vanguardas, na concepción do que chamamos o creador, non? Que tiña un papel tamén de demiurgo na sociedade, mesmo cando era perseguido. Hoxe sabemos que, digamos, máis ben que somos seres excéntricos, non? Temos que asumir esa condición frágil, mas iso tamén dalle un especial valor, penso, que a ese que facer, non? A esa condición de custodio do sentido das palabras, nun tempo en que, digamos, está feito a cachizas, non? O mundo e a relación entre os feitos, entre os propios feitos, non? Hai un saboteamento ou unha especie de sustracción, de roubo das causalidades, da relación entre as cousas. Por iso este traballo, digamos, é tan frágil, esa condición tan aparentemente marxinal do traballo que facemos,
eu penso que ten, no fondo, cada vez máis necesario e tamén ten unha importancia, non en termos da sociedade de mercado, non na que estamos, senón justamente do verdadeiro andar da vida, non? Do verdadeiro andar da vida. Agora, comentabas algo que me interesaba moito en relación á seguinte obra da que me gustaría comentar algo moi brevemente, que é En salvaxe compaña, porque a sensación que eu tiña mentre revisaba a obra completa é que unha historia leva a outra. É dicir, teño a sensación de que nunca esgotas a beta, das con un motivo ou de pronto traballas con unha imaxe ou con un concepto que se convierte en algo central, pero lonxe de esgotalo nese poema ou nesa obra, retómalo na seguinte, ou en 2 despois, ou en 3 despois, ou en décadas despois. Non se esgota precisamente por esa estrutura que estábamos falando de circos concéntricos. En Salvaxe compaña, ademais, ti exploras algo que despois volverá a aparecer, que é darlle protagonismo a determinadas voces que non adoitan telo. Aparecen aí toda unha serie de voces, están os corvos, está o rato, está o morcego, está o lagarto, todos falan. Convírtense nos portadores da historia. Quedan as súas voces a historia, a capacidade de ser contada. Sí, todo fala, é verdade. Está esa idea tamén do escribir como un andar, o andar do vagabundo, un andar campo a través. Efectivamente, iso significa tamén coller ás veces carreiros, desvíos, camiños, pasos, abrir pasos, onde nas fronteiras tamén, ese continuo desafío ás fronteiras, axudado polo que falamos antes dunha tradición que che empuxa, que é unha memoria activa. Entón, claro, falan os animais, non é un paso, digamos, unha narrativa na que extrañe que os animais falan. Quero dicir, porque cando falábamos dos contos, da tradición oral, justamente o equivalente ao érase unha vez na literatura galega é cando os animais falaban. Entón, esa componente da tradición convértese en vanguarda neste tempo. É curioso como conectas digamos, como esa tradición alimenta a procura, todo esa visión tamén panteísta na que todo forma parte dun tecido, esa tamén disposición, esa apertura ao permanente asombro. Entón, cando escribín En salvaxe compaña, falaban os mortos, falaban os animais, as persoas non humanas, e ademais mesturábanse tamén os tempos, nunha especie de transtempo. Sentíame moi realista. Non era que estivera a facer algo, digamos, de componente fantástica ou de ciencia ficción. Non, penso que está, de algún xeito, esos circos concéntricos aos que nos referemos, cando realmente ponse no papel a punta caligráfica, ese punto, e ponse en marcha ao andar, son todos os círculos os que están nesa punta do lápis, non?
Bueno, hai moitas outras cousas que aparecen en Salvaxe Compaña que aparecerán despois, retomarémolas, e chegamos así a Que me queres amor, que eu creo que é un libro importante, non só polos recoñecementos, polos premios, sino porque efectivamente hai unha serie de incursións que tamén serán cruciais despois no resto da obra. Falábamos antes da memoria histórica, de como se construe ese relato tamén para unha cultura. Si, nese tempo en que escribo Que me queres amor, e despois tamén o seguinte círculo nos círculos concéntricos é o lápis do carpinteiro. Daquela non se falaba de literatura ou falábase moi pouco, non estaba presente esa condición de literatura da memoria histórica. Ben, para min a memoria realmente é unha operación creativa tamén. Non ten unha condición, estamos a falar dunha especie de activismo da memoria. Non é, digamos que o camiño non é mirar cara atrás e meterse no fallado, digamos, senón que un situarse nun tempo que sería un presente, consugalo como un presente recordado, o tempo entender que esa é unha operación de rescate tamén, pero de rescate que, digamos que xenera unha enerxía alternativa, e tamén unha relación entre xeracións, de transmisión, que a mí pareceme fundamental para a condición de estarmos no mundo, pensar que de alguna forma desafiar o tánatos, a morte, que significa, digamos, establecer unha empatía, unha conexión con quen sufriron antes tamén. E iso penso que é fundamental para entendermos unha viaxe tamén cara ao interior. Esa visión, esa viaxe na historia, ese rescate, tamén é un xeito de entrar na propia zona secreta, entón non hai, digamos, unha escisión, decir, ben, agora vou facer literatura da memoria e agora vou facer literatura do presente. Eu penso que responde ao mesmo activismo, e dicir que buscando, pescudando nos enigmas do presente, no enigma que somos, non só imprescindível, sino o natural é establecer ese diálogo, esa conversa con quen, como dicía Xoán Casal nun poema que para min foi desas descubertas, deses estrelampos que comentábamos antes, que fai que vesas aquilo que antes non vías. É un poema que se chama Campo da Rata e que lín no 75 grazas a encontrarme a un mediador da memoria extraordinario que era o pintor, un gran creador, o pintor Raimundo Patiño, e que un día na súa casa, na súa humilde casa de Madrid, abriunos unha caixa de zapatos. Esa caixa de zapatos era como un arca, era un arca nese acordo secreto entre xeracións que eu penso que existe, que se mantén malia tantas adversidades. E ali estaba un poema no que falaban os mortos,
el mesmo, Xoán Casalero morto, non? Pero falaban os mortos dicindo como esvaramos nas fiestras acesas, non? Onde cando os vivos están dormindo, non? Todo isto pasa non dun xeito programado, non responde a un plan, non no que eu me sente e diga, temos que pescudar no pasado, temos que contar aquilo que está sen contar ou que está adrede tapado, non? Senón que responde a ese andar natural, ese andar vagabundo no que, digamos, unha historia vai che levando a outra e tes a sensación de que eu cando escribín Que me queres amor, por exemplo, de que eran historias que alguén me estaba contando, non? Unha especie de escoita que atravesaba o tempo, non? E eu era de algún xeito, pois... Transcribía, non? Tiña esa misión, non? Sí, entendo ademais que creo moito nesa idea de Kafka de que ti agarda porque as historias van ir a ti, pero tes que estar experto, tes que estar disponible coas anteas postas, non? Sí, é interesante porque algunha vez hemos falado disto, non? E a min interésame moito tamén esa idea envalente, non? Esa idea de espera activa, sí. De agarda, sí, unha espera, pero de forma activa, non? Con ese nivel de atención. Falabas ti agora xa, adiantabaste co Lapis do Carpinteiro, efectivamente, eu creo que en Que me queres amor, repito, xa aparecen algunhas das cuestións que ti vas a desenvolver con máis profundidade ou por outros meandros, se queres, no Lapis de Carpinteiro, non? Falábamos agora da importancia da memoria en toda a obra. Eu pensaba tamén, en cando comentábamos antes, falabas do compromiso, da importancia de compromiso, citabas a Torga, non? Sí, a Bergamé tamén. Exactamente, sí. Non? E eu quería recuperar tamén porque en unha das entrevistas citabas algo que para min foi crucial, non? Para entender tamén Que me queres amor, a Camí cando falaba de España dicía a gran derrota da humanidade, non? E como de alguna maneira debe convertirse en cronista, en custodio de todo iso, aínda que sexa a través desa, digamos, experiencia que ti comentabas agora, non? De casi creativa, é dicir, un recrear a memoria dende un punto de vista, si queres, creativo. Volvemos a toparnos iso exactamente no Lapis do Carpinteiro, que eu creo que foi un libro, bueno, todos os libros son fundamentais, non? Pero que foi un libro moi importante nese sentido para introducir no discurso da sociedade esta cuestión da necesidade dunha recuperación, non? De poñer sobre a mesa cuestións sobre memoria histórica que non existían porque non se nomeaban. Sí. Veñen despois unha serie de libros de relatos. Fíxate que nos estamos deixando moitas cousas porque é imposible abranguer todo, non? Pero quizáis sí que chega un momento de falar desa serie de personaxes femininos que poboan toda a túa obra, que son moitas veces protagonistas, que se rebelan contra o espazo ou o lugar secundario que podría parecer que lles corresponde, non? E ti colocas o foco en todas esas mulleres, non? Sí, no Lapis do Carpinteiro hai unha historia que eu considero fundamental, que é como contar, non? O como contar, que está
entrelazado, non é só que sexa tan importante, sino que está entrelazado co propio xeito do que contas, non? E aí aparece o lápis como un portador de almas, esa víase do lápis, é o lápis o que me permite contar a historia, porque eu tiña a trama, digamos, máis ou menos na cabeza, que a trama podíamos, ao xeito de Jim Thompson, poderíamos resumir que a trama sempre é a mesma en todas as obras, que as cousas non son o que parecen, non? Despois escribes de moitas maneiras, pero sí que é fundamental encontrar, non? Quen vai contar a historia, como? Porque no Lápis do Carpinteiro claramente é falar de cando falamos da derrota da humanidade, falamos tamén como dunha confrontación entre dous ventos ou dous partidos, que sería o partido da vida e o partido da morte, non? E como aquí ese partido aparentemente derrotado, que sería o partido da vida, como quere, esa realidade inteligente quere que se descoite, non? Non podemos vivir nesa inmoralidade, digamos, de aceptar esa especie de enxurrada de merda que ás veces a historia. Entón é un acto tamén de rebeldía. É dicir, a memoria, cando falamos de activismo de memoria, tamén hai unha rebeldía de dicir non dar consentimento mesmo a ese relato histórico, non, que se presenta ás veces, que é o relato cainita como dominante. Ben, isto ten moito que ver co que comentas tamén, evidentemente, da presenza das mulleres. Eu teño a sensación moitas veces de que quen escribe é a muller que levo dentro, non? Quere un non é o mesmo, é dicir, cando está a escribir, polo menos para min, non, a experiencia de escribir, que no momento das apariencias, quer dicir que tamén aí significa sempre un acto de rebeldía, o propio acto de escribir, un desafío ás convencións, é un viaxe tamén contra as propias parvadas, non? É dicir, contra aquilo, un proceso de descoberta cara ao exterior, pero un proceso de descoberta interior. Entón, teño a sensación de que os mellores momentos nos que escribo é cando, digamos, atraveso esa fronteira que nos ven imposta polas convencións, non? E que, digamos, desafías algo que é un terrible, que é un componente dunha sociedade guerreira e dunha sociedade onde se dá unhas relacións de poder opresivas, sexan como a grande escala ou tamén ás veces que son terribles tamén en ámbitos máis domésticos, digamos, ou ocultos, non? Entón, hai algo que atravesa a historia e que hoxe en día, que está aí no noso mundo, que é unha especie de guerra contra a muller, e de realmente unha especie de gran falla que marca a historia e que segue dominando o mundo de hoxe. Entón, escribir, é dicir, se traballas coas palabras, con certas palabras, tamén, para min, ten que ver moito en contraste coa mai, en contraste coas compañeiras, en contraste con aquilo que ves no mundo, non, que experimentas no mundo, con esas encontrome con esas lavandeiras que cando era neno que me resultaban, digamos, eran engaiolantes, a escoita, digamos, a boca da literatura estaba nesas
mulleres que, por certo, tamén se repiten, non? Reaparecen, non é que se repitan, aparecen e reaparecen como as figuras na auga tamén, non? Digamos que para min escribir ten moito que ver coa descoberta da muller que un leva dentro, non? Fíxate que tanto en todos estes libros de relatos, non? Ela maldita alma, Mando os paíños, As chamadas perdidas, non? Ata chegar aos libros Arden mal, de súpeto, efectivamente todas esas mulleres aparecen, quedan ocultas, pero reaparecen de novo, non? Pero sempre para contar cousas distintas. Eu sinto que hai, fíxate, unha evolución a que a lectora non asiste, pásame con Don Bodán, non? Queda anos como en suspensión e de súpeto atopaste de novo con ese personaxe que mudou, que é outro, non? Que amosa outras cousas, sendo el mesmo, non? Claro, para min hoxe era importante que chegásemos ao discurso de entrada da Real Academia. Para min é un discurso fundamental para entender a túa obra, para entenderte a ti, para penetrar quizáis nalgúns lugares inéditos, un discurso magnífico, non? O que dá a resposta Xosé Luís Axeitos tamén nunha resposta extraordinaria. Quizáis só tomando o título, A boca da literatura, memoria, ecoloxía e lingua, podemos ter a ilusión de apreixar todo o que é a túa obra. Si, eu primeiro esquecín que tiña que ser un texto, digamos, acompañado dun certo ritual e además aparece a palabra da academia polo medio que moitas veces ten connotacións, non? Justamente das cousas que non terían tanto interese justamente é un texto que eu penso que responde a unha posición de non dar consentimento, as cousas que non hai que dar consentimento, pero sí que é unha viaxe pola memoria, pola esa idea de asociar, digamos, escribir sin medo, non? Escribir sin medo o que e facer algo que non responde á idea de discurso, non? Senón que máis ben para min foi un proceso creativo e de pescuda no propio interior, non? Dende logo é un discurso pouco canónico, porque aquí atravesas, eu creo que se atravesan todos os xéneros, creo que é unha mostra do que é a palabra de Manuel Rivas, con momentos esplendorosos, con eses estrelampos dos que ti falabas. Por suposto, falas desas mulleres, falas da xustiza, falas da memoria, falas da importancia do compromiso coa palabra. Falo da barca dos libros, a barca dos libros, que para min é unha das imaxes que pode resumir o que foi esa derrota da humanidade. É simplificada nunha barquiña que era a que repartía os libros polos peiraos da Costa da Morte, nun tempo de esperanza e de revolución, como foi o tempo da República, pero aí é onde as grandes palabras, digamos, deixan paso ás cousas que realmente explican o que pode ser un tempo diferente, a produción dun tempo novo, non? Para min, por eso as historias son tan importantes, porque a historia desa barquiña, que se chama Pindo, non? Esa barquiña que iba cos libros, e que iba parando por Malpica, iba parando por...
ademais, digamos, contra moitas veces movéndose na treboada, non? Imaginar que mellor imaxe para imaginar a viaxe da literatura e da verdadeira cultura, non? Ese andar contracorrente e tamén movidos con unha enerxía que é unha enerxía que non pode ser outra cousa que erótica, non? Que do desexo, que é ese andar da barca dos libros, non? É increíble que pasara tan axiña o tempo e que nos queden tantas cousas por falar, pero sí que me gustaría quizáis que comentar brevemente ou nomear, que quedara aquí as voces baixas. As voces baixas e o que significa dentro da túa obra esa peza, non? Sí, hoxe falaríase de autoficción, non? Eu, cando escribín Voces Baixas, ainda non estaba a etiqueta por aí, non? Sí, eu anotei, sí. A verdade é que creo que se falamos antes de escribir sin medo, comparte moitos medos, cada vez o mundo asusta máis ou abraia máis, non? Porque tamén a dimensión, digamos, da emerxencia máis grande, a liña de risco é planetaria, non é non como pensábamos ou se pensaba que estivera nos lugares catastróficos, nos acementos catastróficos, e de algún xeito é o planeta no que hoxe en día está nunha crise existencial catastrófica, non? Entón, claro que escribes con nesa liña de risco consciente desa emerxencia, pero é verdade que ao escribir tamén tes que limpar, crear un espazo limpo de medo, por suposto, ser consciente do inferno e non mirar para outro lado, non? Dos infernos, mas tamén con esa disposición da que falaba Italo Calvino, de buscar o que non hai de inferno no inferno, non? Ese penso que foi, digamos, o momento das Voces Baixas. O que si podo dicir é que procurei escribir o que me petaba, sempre, non? Cando, despois dunha novela que tivo bastante repercusión, que tivo en termos tamén editoriais, tivo éxito, digamos, moitos lectores, o que, digamos, o contexto pedía que agardaban tamén a mesma editoriais, os mesmos editoriais, dicían, ven agora, outra novela como esta, outra novela como esta. En absoluto. O como din podemos decir con ironía, decíame unha persoa que pedía esmolas aí alrededor do mercado de San Agustín, un día díxome: Manolo, ti xa cumpriches co galego, o que tes que escribir é un bestseller. Sí, é un personaxe entrañável, non? Que xa non vive. Entón, pois eu nesas circunstancias procurei facer o que me petaba, o que quería. E o que quería era escribir as Voces Baixas. Despois desa viaxe con Que me queres amor, co Lápis do Carpinteiro e cos libros Arden Mal, quería escribir, facer esa viaxe, antes comentei a viaxe cara ao interior, esa descoberta, non? E había aí unha zona secreta na que quería merodear, digamos, alucar, na que quería alucar. Érame necesario, porque despois está esa parte que ás veces comentamos pouco, porque cando falamos de compromiso, que o que significa para un mesmo, non? Digamos, o escribir equivale
a necesidade de respirar, non? Xa non o entendo de outro xeito, non? Entón, pois, ben, sacas a cabeza da auga, pero volves a mergullarte, non? Somos, ao escribir, somos anfibios. As voces baixas era unha necesidade de ir ao punto cero. Había esa parte tamén non só oculta, senón tamén esa parte escura, non? Que necesitaba ir a ese lugar. Temos que ir fechando, temos que fechar, pero creo que non podemos deixar de lado. Creo que falaría destes 3 libros xuntos, colocaríaos no mesmo andel, non? Contra todo isto, Zona a defender e O que fica fora. Fíxate que son de xéneros distintos, pero para min non hai distancia, hai un fío que lles dá unha total continuidade, non? Falábamos antes desa rebeldía que está presente nos 3, non? De forma diferente, pero que os atravesa e quizáis poderíamos recuperar ese poema inicial, non? Que comentábamos antes, teño aquí na obra completa, para falar... Escarnio e Maldicer. Do libro do Antroido. Que é o primeiro poema do libro do Antroido, sí. Creo que a palabra rebeldía atopa nestes 3 libros, non? En Contra todo isto, Zona a defender e O que fica fora, acubillo ante toda esa intemperie que nos ameaza, non? Agora mesmo, pero que xa estaba nese poema primeiro. Eu penso que a máis fonda rebeldía, ademais, é unha facultade que sempre temos no interior irreductível, non dar consentimento á injustiza, non? Eu penso que esa toma de conciencia do injusto, non? Do que é injusto, como o pequeno salvaxe de Truffaut, non? Que se manifesta realmente cando, digamos, a ilustración busca no ser salvaxe convertelo no que entenden por ser civilizado, e resulta que cando realmente acada a condición, non, prodúcese, digamos, esa constitución de erguerse sobre por enriba das condicionantes e das adversidades e das miserias e tal, é o ser que se revela, non? Pero esa rebeldía non ten que ser necesariamente un estrondo, non? Mais ben responde a esa ollada que é capaz de decir non, e ao dicir non di sí a moitas cousas, que estaba no home rebelde tamén de Camus, non? Neste poema está, é un poema que foi premio de poesía novo ao Facho, eu tiña 19 anos, estaba moi nese intre moi engaiolado polos cancioneiros, non? Sobre todo por esa parte, esa deriva heterodoxa que forma parte tamén da nosa tradición, que é o escarnio e maldicer, non? Que é unha tradición absolutamente, eso sí que é vanguarda, non? Permanente, non? Como tamén unha cuestión central que é a relación coa natureza, a interpelación constante na nosa obra, non? Coa natureza. Todo iso estaba, de algún xeito, abrollando neste poema do libro do Entroido, que leva unha cita do que foi poeta Alfonso
que foi tamén rei, pero poetas que dicía nen d'armas caei espanto. Entón, dito por quen é dito iso, resultoume como moi sugestivo, esa idea, e pareceme que, xa que falamos de rebeldía, esa é realmente unha ollada, un xiro copernicano na ollada, é unha revolución da ollada, que esa manifestación, digamos, de alguén que era rei, un guerreiro, é que, de algún xeito, pon en cuestión mesmo o núcleo máis perigoso desa condición de guerreiro, que é iso que chaman virilidade. E aquí neste poema hai como un desfacerse, ir desmontando desmontando todo ese xeito de ver o mundo, ese masín, o poder, o poder despótico, o poder que se impón pola forza, mas ainda hai máis capas detrás, detrás dese poder que se impón hai unha apropiación das palabras para utilizalas como un xeito de dominio, de terror semántico. Entón, desmontar a literatura, non sei, dicía con humor Cunqueiro que podemos facer sonetos, pero non facer a reforma agraria, non? Pero eu penso que hai, detrás dese humor, detrás desa ironía, si hai algo importante que podemos facer coa literatura, que desmontar esa linguaxe de guerra, esa que é fundamental para esmagar os demais, conseguir unha primeira liberación. Falábamos desa rebeldía e chegamos a esta outra rebeldía, a este poema do punto cero, o que trae o mar nos brazos, días rebeldes. Claro, chegamos a este libro que coñezo ben, que teño a fortuna de coñecer ben, un libro que le vedou a modo despois deses dous ensaios, e no que traes este título que é o lema, que colapsa o libro, o que fica fora. Sí, neste tempo en que a síndrome que domina o medo, hai a referencia directa no título que fica fora, a referencia a medo a ficar fora, o fear of missing out. Entón, como, digamos, é un desafío que o vagabundo toma, ademais non de xeito, digamos, rutinario, sino que ti coñeces ben a estación do libro, de algún xeito que responde a unha tamén excitación compartida, alá vai o vagabundo, sai de onde estaba, dese territorio, ten unha certa condición, está ben a conexión cos libros anteriores, unha certa condición tamén de manifesto, de manifesto poético, porque o que fica fora, aquilo que temos medo a situármonos fora do que está no allo, do que está de moda, do que semella relevante, do mundo da influencia, digamos, e do poder. Entón, resulta que precisamente aquilo, o medo a ficar fora, se perdemos ese medo, se ficamos fora, vemos que fora está o máis importante,
fora é aquilo ao que non podemos renunciar, non? Para vivir a vida con intensidade, non? Entón, é un poema que ten moita importancia, non escribiría, ou é un libro que non, tamén, de algún xeito, foi o que me permitiu escribir a novela Detrás do ceo, non? Nese andar de círculos concéntricos ou de chanzos dunha escaleira no que unha obra leva a outra, pois aquí creáronse digamos a natureza necesaria para escribir a túa última novela, o Tras do ceo, non? O Tras do ceo, donde Don Bodán, aquel Don Bodán que andaba por 1 millón de vacas. Exactamente, sí. Reaparece. Que é un deambula, Don Bodán é o ser extraño que somos, non? Tamén o ser contradictorio, de algún xeito un supervivente, non? Sí. Vai ser el quen conta a historia. O primeiro iba a ser un libro máis, digamos que respostaría a un xeito máis convencional de contar, porque empecé a escribilo en terceira persoa e como eso do narrador omnisciente, pero resulta que a min o narrador como dominando todo, como unha especie de capo, parecíame que tamén había que desmontalo, non? Había que desmontalo e desarmalo, non? Porque para contar o que iba a contar. Entón, pois, apareceu por aí, como eu estaba, por sorte, experto, como pediu Kafka, non? E alerta, e apareceu alguén que dixo que me pareceu que podía contarlo mellor, porque é unha persoa que fica fora, que está fora, entón non é un competidor, non é unha ameaza, non é unha ameaza, non é percibido como ameaza, e pode estar en todas partes, pode estar ali onde non se debe estar, non? Que é un bo lugar para a literatura, estar onde non se debe estar, non? Mais hai que estar, non? Manolo, se che parece, con estas últimas palabras cerramos este encontro, esta conversa. Foi un verdadeiro placer viaxar pola túa obra, facer esas pequenas descubertas, seguir os rastros, ver aparecer e desaparecer personaxes, conceptos, imaxes, obxectos. Pois eu agradezoche moito que fixeras de misteira aí por diante. Un gusto, Manolo, un placer. Coñecín algúns homes que levaron a bandeira vermella cando era pecado e fermosa como vaga de acebro. Eu mesmo tiven unha nas mans, unha bandeira vermella cando era pecado e fermosa como o bico de unha cigoña. Ouín decir que hai homes en Calcuta e Soweto que aínda levan bandeiras vermellas fermosas como camelias nos dentes. Mas eu hoxe non quería falarvos da orgullosa vermella e triste bandeira que quenceu as mans dos que estaban debaixo. Pecado e fermosa como lapa do carbón. Só quería falar da vaga de acebro, do bico da cigoña, da camelia entre os dentes, da lapa do carbón da orgullosa vermella e triste rosa de Gil.